Ante todo o que tiñamos era unha alta demanda por parte de grupos de mozos e mozas de Vilagarcía que tiñan cantidade de problemas derivados pois eso, de o ensaio en lugares que non eran totalmente aceitados. O que pasa, os problemas derivados de estos xa os coñecemos, problemas veciñais, problemas polos ruídos. Os locais de ensaio, dende logo, son unha boa resposta á hora de plantearnos este problema. Ola, nós somos o grupo Lusco Fusco. Pois ao principio éramos un par de persoas aí tocando para divertirnos. Resulta isto dos locais de ensaio que nos facilita moito as cousas. E antes diso, tiñamos que ensaiar nun galpón cos nosos amplis de adestrar na casa. Pois problemas, por exemplo, de amplificadores, material, que soaban pouco, mal, son baratos e non hai esta calidade. Despois do son tamén, que tiñamos un local que estaba debaixo dun piso e molestaba aos veciños. Pero xa cando chegamos aquí xa é moi distinto todo, porque atopaste un Marshall que nunca na tua vida viras un Marshall, e un ampliás donde baixo e a batería, que nos non tínhamos a batería, tínhamos unha caixa e uns platillos aí improvisados. Na miña opinión, penso que é unha cousa que promove a música. Un pouco se trata de ver posibilidades, non? E teñen unha posibilidade real, que é a de efectuar ensaios nun lugar onde non molestan. Iso é moi importante para eles. E que os rapaces que empezamos, pois, axúdanos a comprobar estilos e a promover todo o ambiente musical. Empezamos a facer grabacións este mes. Temos un rodaxe de 3 meses e xa podemos decir que temos pois como 12 grupos, 2 solistas e unha demanda altísima de solicitantes.